É o momento no que a Unión Europea e o Mercosur asinaban o pacto. Despois de 26 anos de negociacións, xérase a zona de libre comercio máis grande do mundo, que representa o 20% do PIB global. Con todo, quedan pasos que cumprir para que se implementen as medidas do acordo. E os agricultores e gandeiros seguen protestando na rúa contra este tratado. En Ourense, a Nacional 120, unha das principais vías de acceso á cidade, está cortada dende primeira hora da mañá. Tamén en Lugo continúan as protestas. Para mañá agárdanse máis movilizacións. Porque no sector primario, sí, estamos en tela de xuicio en canto á cuestión económica, pero a sociedade en xeral está poñendo en tela de xuicio a súa propia saúde. Seguimos estando aquí depois de 20 días e que naide non fai caso. Nova ameaza de Trump para Dinamarca e os seus aliados ata acadar un acordo de compra total de Groenlandia. O líder norteamericano anuncia pro 1 de febreiro aranceis do 10% que afectarían a Dinamarca, Noruega, Suecia, Francia, Alemania, Reino Unido, Países Baixos e Finlandia. A partir do 1 de xuño incrementaríanse o 25%. Dende esta tarde xa está reaberta a circulación na autoestrada AP9 o seu paso polo concello de Portas. Estas son as imaxes do operativo tralo choque entre un vehículo e un camión que transportaba mercadorías perigosas e que deixou 2 feridos. Estivo pechado o tráfico 6 horas polos traballos de limpeza. O Mundial das Rondallas chegou e Febi de Vigo. No encontro participaron 17 grupos procedentes de distintos concellos do sur de Pontevedra. Esta é a cita máis importante do calendario de competicións e mostras destas formacións tradicionais. Nos minutos vemos máis detalles. Saúdos, que tal? Boas noites. A Unión Europea e o Mercosur asinaron hoxe un acordo que as partes definen como histórico, pero que aínda deberá dar pasos significativos para que se implemente. Si, interpretase como unha aposta polo libre comercio contraria á estrategia dos aranceis de Donald Trump. No acto desta tarde en Paraguai destaca a ausencia do brasileiro Lula da Silva. Medidas de seguridade excepcionais en Asunción, a capital de Paraguai, para a asinatura dun acordo que pode unir dous dos principais mercados do mundo. O anfitrión, o presidente paraguaio, considera que estamos ante unha oportunidade excepcional de unión nunha época histórica turbulenta. Los países del Mercosur estamos convencidos que la integración económica, la colaboración y el multilateralismo es el camino. O acto de rúbrica do acordo combinou a solemnidade coa austeridade. Destacada foi a ausencia do presidente brasileiro Lula da Silva, un dos principais impulsores deste acordo, que foi sustituído polo seu ministro de Exteriores. A presidenta da Comisión Europea, Ursula von der Leyen, destacou que se creará a maior zona de libre comercio do mundo con 720 millóns de persoas e un peso económico de 19 billóns con B de euros. Falouse de día histórico, pero a verdade é que quedan moitos flocos por pechar. O acordo podería entrar en vigor de xeito interino, xa que aínda non hai data para que se ratifique na Eurocámara. Ademais, tería que lograr o visto e prace dos 27 no ámbito estatal para a ratificación definitiva. E capítulos como agrícola fixeron que 5 países se posicionaran en contra, entre eles a todopoderosa Francia. A agricultura é unha asignatura pendente, mesmo coas salvagardas aprobadas. E as protestas sucédense en distintos países da Unión. Certo que, por exemplo, en España hai sectores agrícolas que poden sair beneficiados, como o viño, o aceite e os lácteos con denominación de orixe. Pola contra, outros sectores temen por o seu futuro. En definitiva, hoxe nace Mercosur rodeado de incógnitas. O pacto xa está firmado, pero o campo segue sen estar de acordo. Agricultores e gandeiros aseguran que o Mercosur vai ser a súa ruína. Para eles, unha das principais consecuencias do tratado é a perda competitiva dos seus produtos, polo que as protestas continúan en a Nacional 120 en Ourense. Andrea Otero, non se move ninguén. Sí, efectivamente, aquí en Ourense preto de 80 tractores manteñen cortada aínda a Nacional 120
á altura do centro comercial Pontebello, onde levan dende as 7 desta mañá. Fano para protestar contra o acordo da Unión Europea con Mercosur, que elimina boa parte das barreiras comerciais co continente americano. Un acordo que se asinou esta tarde co sector primario en contra. Esta movilización non foi a primeira, levan protestando dende o pasado 26 de decembro, por exemplo, fronte á subdelegación do goberno en Ourense ou na A52 á altura de Trasmira. Segundo nos contan os gandeiros e os agricultores que están aquí hoxe en Ourense, xa os poidedes escoitar, van continuar ao longo de toda a noite, mesmo de xeito indefinido, ata que consigan unha boa negociación. Acumulan desvelo e cansanzo despois de 20 días de movilizacións, pero manteñen a firmeza coa que iniciaron as protestas contra o acordo que aseguran podería supor a condea do sector primario galego. A mañanciña, uns 200 agricultores e gandeiros con máis de 80 tractores bloquearon a Nacional 120 á altura do centro comercial Pontebella de Ourense. Instalaron unha carpa e fixeron provisión de leña e víveres para pasar a noite aquí. Este é un sitio moi bonito para que nos vexa toda a cidade de Ourense cando ven ao centro comercial e sobre todo para que o quedemos claro, que os fillos lle preguntan aos pais que fai esa xente aí. Será o noso futuro e vamos loitar por eles. En Lugo tamén suman xornadas de movilizacións na contorna da muralla. As protestas continúan esta noite cunha cea reivindicativa na que se servirá leite e carne ao espeto. O sector agrogandeiro quere situar o foco sobre a diferencia de estándares, requisitos e controis no proceso de produción de alimentos. Vai ter un alimento, sí, pero dunha calidade moi dudosa, que nada ten que ver co daqui. Non podemos competir con produtos que veñan de fora, a baixo coste e con medidas sanitarias que non nos exigen a eles non. O acordo entre a Unión Europea e Mercosur aínda ten que ser ratificado no Parlamento Europeo. Que os eurodiputados que nun primeiro momento lle deron o ok á firma deste tratado veñan aquí e nos expliquen por que firmaron ese tratado a espaldas dun sector que a día de hoxe está en pé de loita e en pé de guerra en toda Europa. Si é así é por algo. Todas as administracións están no seu mundo e a nosa sensación é que queren acabar coa vida no rural. O calendario de movilizacións mantense. O novo regulamento do control da pesca impulsado pola Unión Europea leva xa 7 días en vigor e non deixa de acrecentar o malestar dos mariñeiros. Para os barcos de baixura, estas novas medidas máis estrictas poden ser a súa desaparición. O ministro de Agricultura, Lluís Planas, asegura que vai trasladar a Europa a preocupación do sector. Tenemos que lograr la flexibilidad en la aplicación de las medidas que permita llevar a cabo una actividad pesquera normal. Entró en vigor a partir del día 10 de enero determinadas medidas, otras lo vendrán llevando a cabo sucesivamente hasta el año 2030. Mentres, deputados do PPDG pídenlle ao Goberno Central que flexibilice o novo regulamento europeo de control pesqueiro. Así o trasladaron ao patrón maior da Cofraría de Pescadores de Bueu e presidente provincial da Federación de Cofrarías. Aseguran que o Goberno debe de asumir competencias sobre o novo regulamento que, entre outras medidas, obriga os barcos a preavisar da súa chegada a porto ou a levar un rexistro electrónico de capturas. Os populares galegos levarán ao Parlamento os concellos do litoral iniciativas reclamando a reforma da normativa europea. 240 propietarios solicitaron a liña de axudas de Fogar Vivo, o programa da Xunta de Galicia para incorporar ao mercado de alugueiro as vivendas desocupadas a un prezo asequible. O plan recolle subvencións de ata 16.000 euros que poden utilizarse para realizar pequenas reformas e para contratar pólizas multirrisco ou seguros de impago de rendas. A conselleira de Vivenda fixo balance do programa nun encontro cunha das persoas beneficiarias en Ferrol. María Martínez Allegue anunciou que Fogar Vivo se ampliará en 2026. Tendo en conta que se agotou todo o crédito, 1,4 millóns de euros, o que faremos é xa no vindeiro mes de febreiro convocaremos unha nova liña de axudas de Fogar Vivo, incrementando ata 2,6 millóns de euros para seguir facilitando tanto a propietarios como a persoas, unidades familiares que buscan fogares que teñan esos fogares. Os galegos poderán solicitar as axudas da Xunta para comprar coches eléctricos ou de baixas emisións a partir do xoves 22 de xaneiro. As subvencións poderán ser de ata 4.000 euros, 4.600 no caso de familias numerosas. Os vehículos deberán ter un custo menor aos 42.000 euros. Esta cuantía amplíase ata os 47.000 se o coche ten máis de 30 kilómetros de autonomía eléctrica. Para cada axuda é preciso acreditar a baixa definitiva dun vehículo antigo destinado a achatarrar.
No foco do debate político segue o financiamento autonómico. Dende o Partido Socialista, María Jesús Montero asegura que o Partido Popular busca confrontación con este tema, mentres o líder do PP, Núñez Feijóo, pídelle a Sánchez que retire unha proposta que non conta nin co apoio dos seus presidentes autonómicos. A número 2 do PSOE, de visita en Andalucía, considera que o Partido Popular busca poñer as comunidades autónomas en contra do goberno co financiamento autonómico como pretexto. Di que os populares non lles interesa o debate sobre os servizos públicos e cuestiona o liderato de Feijóo. Para el Gobierno de España es prioritario y para el Partido Popular no tanto. Para nosotros es fundamental que la sanidad, la educación o la dependencia estén preservadas. Al Partido Popular pues no le interesa porque por una parte prefiere hacer confrontación. Desde o Partido Popular o propio Feijóo anuncia que lle pedirá a Sánchez o luns que retire definitivamente esa alternativa de financiamento. Apunta que se dá a circunstancia inédita de que a rexeitan todas as comunidades autónomas, incluídas as socialistas, agas Cataluña. Que el señor Sánchez no prevé un sistema de financiación para la sanidad, para la educación, para los servicios públicos. Lo que prevé es cuánto tiempo y cuánto cuesta seguir o poder seguir en el gobierno de la Moncloa. Y lo que ha hecho es comprar. Por certo, mañá reuniránse os presidentes das comunidades gobernadas polo PP con Feijóo para escenificar o rexeitamento conxunto á proposta de financiamento de Sánchez. O líder de Izquierda Unida, Antonio Maillo, considera amortizada a coalición Sumar e aposta por refundar ese movemento ampliando a súa base. No PSOE, María Jesús Montero ve con bos ollos a liquidación de Sumar se serve para fomentar a unidade á esquerda dos socialistas. Pero dende Podemos amósanse moi reticentes ante unha hipotética integración. Llevamos tiempo explorando la posibilidad de un acuerdo que nos lleve a las mejores condiciones a las próximas elecciones generales. Pero no será suficiente con un acuerdo unitario. Necesitamos organizar la esperanza, convocarnos y agruparnos en torno a un proceso político movilizador, dirigirnos a la gente y dejar de hablar de nosotras y de nosotros. Nosotros, todo aquello que permita que la izquierda del Partido Socialista se pueda reordenar, pueda acudir junta, pueda ir de forma unitaria a unos comicios electorales, pues mejor será para los proyectos progresistas de nuestro país. Para mí, el problema de la izquierda y lo que fragmenta a la izquierda es pedirle el voto a la gente de izquierdas para luego regalárselo al Partido Socialista, que en lugar de bajar el precio de los alquileres por ley, hace regalos a los rentistas. Y esa opción política es Podemos. Portugal escolle mañá presidente. Estes comicios son os máis disputados das últimas décadas e están moi abertos. Ata 5 candidatos chegan con opcións reais de acadar a segunda volta e ser o sustituto de Rebelo de Sousa. Hoxe foi xornada de reflexión. Marcos Sueiro, boas noites. Antía, boa noite. Portugal reflexiona para votar mañá e elixir o seu novo presidente. Como dicides, estamos ante os comicios máis disputados dende 1986 e tamén ante unha elección que conta con 11 candidatos, unha cifra sen precedentes. As enquisas resolveron, por certo, poucas dúbidas. Dende o lado dereito concurren os populistas de Chega, con André Ventura, o liberal Joao Cotrín de Figueiredo, tamén o conservador Luís Marqués. Tamén aparecen entre os favoritos o exmilitar Gouveia Melo ou o socialista Seguro. Atrás quedan días de campaña con mensaxes diversas e tamén coincidentes. A elección vai provocar, como saben, a saída de Rebelo de Sousa moi próximo a Galicia e tamén a España. Mañá, Portugal decide. Grazas, Marcos. A familia real española despediu en Madrid a Irene de Grecia, a irmá da raíña Sofía, falecida este xoves no Pazo da Zarzuela aos 83 anos. Os actos comezaron na Catedral Ortodoxa Grega de Madrid, cun responso pola falecida, onde os reis e as súas fillas acompañaron a raíña Sofía. A capela ardente estivo aberta ao público a tamén entrada á tarde. A familia real viaxará a Atenas, onde este luns celebrarán o funeral na Catedral Metropolitana. Irene de Grecia será enterrada nun acto reservado á familia no panteón que a familia ten no cemiterio de Tatoi. O rei emérito non asistirá a ningún dos actos, nin en Madrid nin en Atenas, por consello médico. O presidente dos Estados Unidos ataca de novo para facerse coa illa danesa de Groenlandia. Donald Trump di que imporá aranceis do 10% aos países europeos que non apoien os seus desexos. Miles de persoas manifestáronse este sábado en Copenhague e Nuuk para dicirlle a Trump que non queren ser norteamericanos.
Groenlandia non se vende, ese é o lema que berraron as 15.000 persoas que se manifestaron en Copenhague contra as exixencias formuladas polo presidente norteamericano Donald Trump, que quere facerse co control total da illa ártica. É unha sensación moi desagradable. Hai un tipo que quere apoderarse do noso país, e é o noso país onde nacemos e medramos. A xente vive en Groenlandia e agora ninguén durme pola noite, todos están angustiados. Non somos números, somos persoas e formamos parte da OTAN e da Dinamarca, un país que sempre apoiou os Estados Unidos, e agora mesmo dannos as grazas desta maneira. A protesta contra as exixencias de Trump tamén chegou a outras cidades danesas e a Nuuk, a capital de Groenlandia. Alleo ao sentir dos nativos, o presidente norteamericano contestou a través das redes sociais. Trump advertiu aos países europeos que enviaron militares á illa que lles impoñerá aranceis do 10% a partir do próximo 1 de febreiro e do 25% a partir de xuño ata que accedan a venderlle Groenlandia. Os países que teñen agora militares na illa participando nunha misión simbólica de apoio son a propia Dinamarca, a que pertence o territorio, Noruega, Suecia, Francia, Alemaña, Reino Unido, Países Baixos e Finlandia. O presidente do Consello Europeo di que están preparando unha resposta conxunta dos 27, pero que a Unión Europea sempre defenderá o dereito internacional. O réxime iraniano conseguiu controlar as manifestacións opositoras, admitindo que detivo polo menos 3.000 persoas. As ONGs falan de 19.000 detidos e máis de 2.000 mortos. As manifestacións contra o goberno de Irán comezaron o 28 de decembro e foron reprimidas a tiros polo réxime. O goberno admitiu a existencia de falecidos sen especificar cantos. As organizacións non gobernamentais que traballan dende fora do país falan de entre 2.600 e 3.400 mortos. A represión conseguiu controlar as protestas. Esta fin de semana, o goberno de Irán restableceu parte da comunicación electrónica no interior do país. O presidente de Israel, Benjamin Netanyahu, rexeita a composición da executiva nomeada por Donald Trump para gobernar Gaza. O presidente norteamericano anunciou unha xunta para mandar temporalmente en Gaza despois da guerra, composta entre outros por Marco Rubio, Tony Blair, Javier Milei e outros dirixentes de Turquía, Holanda, Paraguai ou Exipto. O presidente de Israel rexeita a composición anunciada polo seu colega norteamericano. Netanyahu di que Trump non se coordinou con eles e esa xunta temporal vai contra a política actual de Israel. Voltamos a España, onde no cemiterio madrileño da Almudena profanaron a tumba das 13 Rosas. Apareceu con pintadas en vermello e ameazas de morte a unha xornalista. O presidente do goberno condenou a través dun chío este acto vandálico e amosou a súa solidariedade coa xornalista atemorizada. En Pontevedra, un home foi detido despois de agredir e ameazar a súa muller cunha machada. A vítima asegurou que non era a primeira vez que isto ocorría, pero que non denunciou antes por medo. Foi un veciño da parella quen avisou a policía local tras escoitar a muller pedir auxilio na rúa. Segundo o testemunho da vítima, o seu marido iniciou unha forte discusión con ela despois de verlle unha conversa no WhatsApp. Os feitos tornáronse moi violentos, xa que o home empurrouna, quitoulle o teléfono móvil e amazouna cunha machada. A policía detivo o suposto agresor por un presunto delito de violencia machista e puxo a disposición xudicial. A Garda Civil liberou un home de 80 anos que estaba sendo utilizado para estafar con mascotas a través da internet. Polo menos hai 121 víctimas por toda España, algunhas delas en Galicia. Os axentes xa detiveron 19 persoas e investigan 3 máis nunha operación que segue aberta. O grupo criminal illou o octoxenario da súa familia, obrigou a vivir da esmola e cos seus datos abriron varias contas bancarias para realizar os ladroizos. Conseguiron roubar até 36.000 euros. Tras case 6 horas pechada, a AP9 volveu reabrir o tráfico. Estivo cortada a altura de Portas tras colisionar un turismo contra un camión que transportaba mercadorías perigosas. 2 persoas resultaron feridas graves e témese pola vida do condutor do coche, Xoel Rodríguez. Sí, de feito, preocupa particularmente o estado de vida dese condutor do turismo que mesmo tivo que ser escarcerado polos bombeiros e posteriormente trasladado de urxencia polo 061 a un centro hospitalario. O sinistro aconteceu pouco antes das 11 desta mañá, á altura deste quilómetro do 116 da AP9, á altura do lugar de Portas. Provocou ademais importantes retencións por causas que se descoñecen aínda. Colidiron tanto ese turismo con ese camión que transportaba no seu interior gas propano. O camión que
quedou totalmente emborcado no medio da vía e o coche totalmente destruído. Durante gran parte desta tarde o persoal de mantemento destas infraestructuras estiveron traballando para despexar a vía. A partir das 6 da tarde retomouse parcialmente a circulación por un deses carrís e desta hora xa se pode circular con total normalidade en ambos os dous sentidos. E o tempo segue revolto. Para mañá hai 9 comunidades con avisos por chuvia e neve. O frío seguirá dominando a península. Este sábado xa estivo condicionado tamén polo frío e a neve. Así viamos o acueducto de Segovia cuberto dun manto branco. Na costa mediterránea tamén seguirá soprando o vento e choverá con intensidade. Esta madrugada a cota de neve vai baixar os 900 metros, pero hoxe, ca friaxe, o manto branco mantíñase na alta montaña. Por exemplo, en Manzaneda, onde durante toda a xornada moitos acudiron ata a estación de esquí para gozar dun día xogando ca neve en familia. Un frío intenso de ata 5 graus baixo cero que se acadaron esta pasada noite mantén o manto branco no cumio de Manzaneda, pero non se pode esquiar porque as pistas están pechadas. Ainda así, iso non é impedimento para os amantes da neve. Está tudo muito bem, temos um tempo espetacular, pena as pistas estarem fechadas. Os meus amigos são incríveis e vamos nos divertir muito hoje na neve. Pensamos que iba a haber esquí, pero no hay esquí, pero a disfrutar con el perro. El plan era ir con los trineos, deslizarnos un rato y luego ir a tomar chocolate. Temprano salimos a las 7 de la mañana, madrugamos todos para venir y a las 11 estábamos aquí más o menos. Veníamos pensando a ver si había nieve o no, pero llegamos aquí, la vimos y una ilusión, la verdad. O inicio desta tempada invernal deixou cifras históricas de afluencia con 15.000 visitantes nas vacacións de Nadal, 9.000 deles para practicar esquí. A ocupación chegou ao 94% nos días festivos, un destino sempre pendente da meteoroloxía. Recordar la infancia cuando nos tirábamos por ahí hasta arriba por las pistas, no sé, en plan de estar aquí con todos, en la familia, con amigos, del cole, todo. La verdad es que me ha sorprendido porque no me imaginaba llegar aquí y encontrar todo tan lleno de nieve cuando por el camino la verdad es que se veía que no había casi nada. Desde Venezuela, vivimos en Coruña y está todo súper bonito, me encantó. Agárdase que ademais de manter a que xa caeu, se produzan novas nevaradas nos próximos días que permitan disfrutar ao completo da estación de montaña. Lalín inaugurou xa o seu mes do cocido. Para esta fin de semana as reservas xa están completas en moitos restaurantes. 26 establecementos participan este ano no evento que anticipa o entroido, polo menos no prato. Ferven as potas ao mediodía para que o xantar estea listo para as dúas que chegan as primeiras reservas. O menú está pechado, tradicional, con ingredientes de proximidade e para comensais que repiten cada ano. Moitas reservas, sobre todo fins de semana, os sábados son días moi complicados, os domingos tamén, pero bueno, a xente sigue chamando e aparecen ocos de vez en cando debido ás cancelacións, debido a montaxes de última hora que aparecen huecos. E despois pola semana tamén pois moi animado. O bo resultado depende da materia prima e dos caldos que se extraen das coceduras, pero en Lalín teñen a receita moi practicada. A característica principal é iso, a carne de porco, ademais de salgada e curada, está afumada. No tema do embutido usamos chourizo de carne e ceboleiro, de verdura principal sempre ten que haber grelo e naviza, e de legume hai garbanzo, vale? Entón aquí arrancamos a mañá cas carnes e de aí pois imos movendo caldos, imos mesturando caldos para rematar de cocer chourizos, verduras, patacas e a legume e facer esa sopa. Os prezos andan entre os 30 e os 50 euros. O cocido de Lalín pois é algo que resistiu, por lo menos nas miñas vivencias, a todas as crisis económicas que houve, porque al final a xente non quere renunciar a eso. E ao final o que falábamos antes, esa calidad-precio é pagable para calquera, non? Calquera fai un esforzo un día, se está máis apretado, pois para disfrutar. Queda por diante un mes enteiro para catalo, medio cento de actividades programadas e moitas horas de potas ao lume. E atendan agora, porque mariscadores de Aguiño levan retirados preto de 10.000 kilos de reló das praias da Confraría para deixar espazo ao resto dos moluscos. Hai anos que o reló non pode venderse pola cantidade de chumbo que acumula. En 4 xornadas de traballo nesta praia da Catía, mariscadores da Confraría de Carreira Aguiño levan retirado preto de 10.000 kilos de reló.
Só este venres unha vintena de embarcacións quitaron 3.000. Este molusco tende a acumular chumbo, por iso hai anos que non se comercializa, pero amoreado nos bancos marisqueiros prexudica as outras especies como a ameixa, moito máis valoradas. E aunque non lo pagan, non podemos ter unha media que era o que estábamos tendo de 3 a 4 euros o kilo, neste caso é 0,85, tamén para a destrucción, é unha maneira de que ao final pois todos quedamos máis ou menos contentos, porque tamén, ademais de que nos o quitamos para rarear a zona, tamén se lle dá un uso de que se pode ter beneficios tanto dun xeito como do outro, da maneira que se vai a tratar. Esta confraría chegou a un acordo coa empresa Seaga adscrita á Consellería de Medio Rural para recoller ata 24 toneladas. Seaga ten dous frentes, dúas maneiras de actuar con esta especie. Por un lado é compostaje, para abonos e para este tipo de cousas, e por outro lado pois é biogás, por o que temos entendido. O problema da concentración do reloj dáse noutras rías como a de Ferrol ou a de Pontevedra. Hoxe, moitos animais bendecíronse neste día de San Antón. Como cada 17 de xaneiro, cans, gatos e outras mascotas, acompañados dos seus donos, buscan protección en moitas parroquias galegas. De feito, a de Conxo fixo este ano por primeira vez. Oliver é a cría máis delicada dunha camada de gatiños rescatada da rúa. Está moi maliño. É mudo, non ten voz, ten problemas respiratorios e, bueno, estámoslo tratando e quedou na nosa casa. Foi un dos animais bendecidos na igrexa de Nosa Señora da Mercé de Conxo. A parroquia compostelá incorpora a tradición á súa axenda de xaneiro por primeira vez. Con mucha ilusión y con muchas ganas, porque siempre la naturaleza, los animales, siempre nos hablan y nos acercan a Dios. Buscando un pouco parroquias na zona de Santiago, nos vivimos en Ames, encontramos aquí a parroquia de Conxo, que ademais vese moi activa en redes, vese que intenta chegar xente nova aquí e dixemos, pues, vamos a acercarnos a ver o que hai. Cans, gatos e tamén algún paxaro, como Pavarotti, achegáronse ao templo buscando o amparo de Santo Antón. Os seus humanos quixeron celebrar así o Día do Patrón dos Animais como expresión de amor e de agradecemento, pero tamén como recordatorio de compromiso e responsabilidade. Soy muy creyente y me encanta que es parte de la familia, el animal, que estuviera bendecido. Toda axuda non é mala, para que se todo vai ben, que siga sana e bueno, que nos dure moitos aniños. Na parroquia carballesa de Noicela recuperaron o ritual da beizón en 2023 e cada ano son máis as veciñas e os veciños que levan os seus animais á misa, lugar inesperado de socialización animal. Esta fin de semana, Lugo converteuse na capital canina estatal coa celebración de distintas exposicións. Un evento que, xunto con campeonato de agility, conseguiu convocar a máis de 1.500 cans e os seus donos, animais de 140 razas diferentes. Ademais, trátase dun aberto a todo o público. Os cans que participan nas probas subdivídense entre beleza e agility. Entre os de beleza, hainos de 140 razas diferentes. É moi importante achegarse a un evento destos se alguén quere compartir a vida con un can, porque calquer propietario de can podeñe falar das necesidades desa raza, porque o máis importante para os cans a hora de comprar ou adotar é saber o que se vai a facer. Celébrase a 115 e a 116 Exposición Nacional Canina e a 52 Exposición Internacional Canina. O que se valora é a morfología do can, non? Dentro do can se valora, por exemplo, que teña todas as pezas dos dentes, as contan, as miran, se falta algún, o color dos ollos, mírase que a estrutura sea igual que o estándar. Si es un perro de espectáculo como él, necesita unas rutinas de higiene y de entrenamiento en casa todos los días. ¿Qué tal lo pasan los animales en este tipo de eventos? Bien, la verdad que estos no tienen mayor problema, les gusta salir, los sacamos a pasear, quiero decir que están a gusto. Na outra sala do Pazo de Feiras de Lugo celébranse as probas de agility, onde se vai escoller o mellor border collie de España e o campeón de Galicia en cada unha das alturas. O máis importante é o vínculo que se crea co animal, as horas que tes que estar entrenando con él, compartindo vida con él. Tamén participa o campeón do mundo en altura mediana. Con penetración con los animales absoluta. Totalmente, ya la veis aquí que está pendiente de mí, con muchas ganas de trabajar y yo exactamente igual.
No económico, este evento é clave para a hostelería luguesa na Costa de Xaneiro. En Xinzo de Limia, máis de 300 persoas van pasar boa parte desta noite xogando o futbolín. Xogadores e xogadoras de toda a península participan no segundo Máster da Lagoa, un campeonato avalado pola Federación Española de Futbolín. Un evento que enche a vila de afeccionados a este deporte tan noso. Samuel e os seus 3 amigos veñen desde Almería para participar no segundo Máster a Lagoa de Futbolín. Pues los niños dijeron ayer en Almería de salir a competir aquí al norte y por probar a ver cómo iban aquí las cosas, y hay mucha afición, más que ahí abajo, por así decirlo. Como a Samuel, máis de 300 afeccionados están competindo esta fin de semana no pabillón de Xinzo de Limia e veñen con ganas de gañar na terra do inventor deste xogo que non pasa de moda. Allí hay muy buenos jugadores también. Aquí lo habrá, pero allí yo creo que están los mejores, ¿eh? Ahí lo dejo, ¿no? Venimos entrenando todo el año pasado para este año, a ver si conseguimos. Nuestra aspiración siempre es ganar. E a aspiración da Asociación Futbolín a Limia é converter este torneo nun referente. É un campeonato que apunta para a Federación, contamos con máis de 300 personas inscritas, máis acompañantes e todo o que repercute no pobo. É unha fecha marcada no calendario de todo amante do futbolín, esperamos que siga sendo así moitos anos. Un xogo que din engancha moito porque semella doado, pero non o é tanto. Además, siempre en Galicia es cultura prácticamente el futbolín. Tiene un pique personal, has jugado en el bar cuando eras pequeño, te escapas de clase para ir a jugar al futbolín, te vas picando, es fácil, aprendes rápido, pero luego cuesta mucho ser top, así que engancha mucho. Siempre acaban cayéndote una paliza como a mí ahora mismo, pero bueno, siempre sacas algo de que aprendes. E son poucas, pero cada vez hai máis mulleres que tamén compiten. Empecé hace 2 años o así a jugar, porque mi pareja jugaba y dije, bueno, si no puedes con el enemigo, únete a él. Y no, de aquella poquísimas, súper pocas. Pero bueno, ahora tienes categoría femenina, tienes tal, está muy bien, muy bien. O campeonato da Lagoa continúa todo domingo e conta con 9.000 euros en premios e 120 trofeos. Hoxe é o día grande das rondallas de Reis. O recinto feiral de Vigo acolle o concurso que pon remate á tempada e no que compiten 17 agrupacións. Este tipo de música tradicional, tan propia do sur de Pontevedra, está de novo de moda grazas en parte á película Rondallas, participada pola TVG. A nosa web, que24.gal, retransmitiu este evento en directo con gran acollida. Cheo total no Iférico, a 6.500 entradas esgotadas días antes para ver o que podemos denominar o Mundial das Rondallas. O momento en que culminan meses de ensayos e poñer o colofón coa mellor actuación. El final y ver todo lo que hemos podido hacer juntos en toda la rondalla, es la verdad que es un momento muy especial. Empezas en setembro a ensayar pensando na data do IFEBI. A data do IFEBI é o día no que finalizas, por cima, non remato nada, non? Pontellas e Atios, parroquias con maior tradición no Porriño, parten como favoritas. Calidade musical, coordinación, coreografía dos abandeirados ou mesmo entusiasmo dos componentes son detalles que valora o xurado. Está aí entre nós, máis Atios, e bueno, é unha rehabilidade moito encima de nós, e bueno, a ver. Sempre hai cousiñas e tal, pero eu creo que saliu moi ben e o público aplaudinos moito. En total, 1.500 componentes entre as 17 agrupacións participantes. 3 delas son de recente creación. Isto é unha rondalla que arrancou de cero, aparte nun concello no que non había tradición rondalleira, como é o de Bayona, fomos a primeira rondalla que se fixo no concello, e hecho, nacemos de cero. En 1917 está datada a primeira rondalla na parroquia viguesa de Zamáns. Naceron vencelladas as organizacións agrarias do sur de Pontevedra. Dende entón viviron momentos de auxe e declive. O momento máis álgido foi nos 90, no 92 con 30 e pico rondallas. Ahora mismo somos 17 ou 19 realmente. E hai unha lixeira subida, sí. Aparte está de moda, porque a película, ahora pois o libro, realmente está de moda a rondalla de Reyes. A raíz da película sí que se notou máis expectativa este ano, notase moito máis interés parte da xente externa, sobre todo. Sexa quen sexa a gañadora, as rondallas manteñen viva unha tradición secular que fai parroquia arredor da música popular. Xa saben, a información continúa en G24 e en g24play.gal. E aí tamén está toda a información deportiva, deportes que chegan agora con Óscar e unha nova xornada de Liga.